A Irineo Sainz de Rosalía é un homenaxe á poeta Rosalía de Castro, un dos símbolos de Galicia, unha das nosas señas de identidade, que ademais ten a virtude de ser, xunto con Castelao, unha das persoas que xenera máis consenso en todo o espectro social e cultural galego. Esta exposición está estruturada fundamentalmente en dous grandes eixos. Por un lado é os lugares que habitou Rosalía e os lugares que serviron como fonte de inspiración para os seus poemas. Esta é unha exposición que levoume aproximadamente 4 anos, evidentemente non seguidos, onde eu estuve buscando un pouco as luces, en unha exposición de fotografías en blanco e negro, en días grises, en días de inverno, de invernía, é dicir, fui buscando un pouco ese aire nostálxico, cunha certa melancolía, en torno ao que interpreto da obra de Rosalía. Non é fácil, non é fácil porque, vamos a ver, eu que quixen é reconstruir dunha maneira creativa e artística o mundo rosaliano, pero claro, o mundo rosaliano é do século XIX, estamos no século XXI, entonces foi un traballo longo, foi un traballo longo e sobre todo foi un traballo moito de inspiración, de atopar os momentos, de buscar os lugares, de buscar a luz adecuada. En Ourense é onde remata a itinerancia polas 7 cidades galegas, logo vai seguir polas vilas. Esta foi unha itinerancia na que fomos acompañados pola Fundación Rosalía de Castro e fomos acompañados pola obra social A Caixa de CaixaBank, son os patrocinadores, gracias a eles púdose facer esta exposición. Eu creo que tuvo moi boa acollida, tanto de público como de crítica, e a verdade é que estamos contentos, non só eu, sino a xente da Fundación Rosalía e a xente da obra social A Caixa. Contribuímos a divulgar a Rosalía de outra maneira. De feito, aquí estamos divulgando a Rosalía a través de fotografías, o cal non é doado, porque estamos falando dunha persona que é literata, que se expresa a través do texto, e eu o que estou é reconstruindo e homenaxeando a través de outro linguaxe que non é escrita, que é o linguaxe visual, a linguaxe fotográfica. É unha exposición de autor, con todo o que eso significa.